Vin situacións moi cheas de merda na miña vida, pero ningunha tan noxenta como esta. Non é de verdade. Era de verdade, pero enfermei e caeume todo o pelo. Como enfermaches? Amei unha muller que non estaba limpa. A señora Santa? Non, era Irma. É unha parvada. Onde está el azul? Está na Onde arranxada. están os rinos? Na corte. Onde está a corte? Preto do E como taller. dorme? Estás te rindo de min? Ese tipo ten algo que me desacoga. Se chego a saber que ia ter que aturar andar con cativos choróns e misións no colo durante 30 días ao ano, hai moito tempo que me había a suicidar. É a túa roupa interior. Parte del. Onde carallo vai o resto? Non, mira, mellor non mo digas, non o quero saber. Ergue os puños, a ver para que vales. Isto é unha parvada. Sé malo. É patético. Asusto, veña! As pelotas, cabrón. Carallo che pasa, só é un neno. Xa che dixen que non quería facer isto. Facer que... É para morrer da risa. ¡Qué riquiño! É un neno adorable, verdad? Sí, penso que sí. Boas noites, Santa. Boas noites, irmá da señora Santa. Santa! Billy Bob Thornton, Bernie Mac, Tony Cox. Bad Santa. Sinto que fixen algo construtivo coa miña vida. Fixo que me sentise ben. Precisas moitos anos de terapia.